Cataluña é un dos territorios do Estado que xestiona de xeito máis eficiente os seus residuos. Estes días unha representación da Axencia de Residuos de Cataluña está a visitar Pontevedra para coñecer as distintas experiencias enmarcadas no Plan Revitaliza. Pero sempre hai que estar nunha parte neste mundo dos residuos, que o mundo hai casi todo por facer, moitísimo por facer. E hai que mirar para non, digamos, gastar recursos ou esforzos en vías que pode resultar que non sean as óptimas, pois hai que mirar de todos lados como está facendo para buscar as solucións óptimas. Chama especialmente a atención da delegación catalá ao modelo de compostaxe local de quilómetro cero do Plan da Deputación. Por iso queren coñecer de preto o seu funcionamento, tanto en concellos grandes como pequenos, para importalo ao seu territorio. Y todo del compostaje, el kilómetro cero, que es una filosofía, una forma de trabajar que queremos pues aplicar también en Cataluña, ¿no? en distintos sitios, territorios de nuestro país, ¿no? Es el momento de las grandes ciudades, grandes. Queremos fijarnos cómo lo hace Pontevedra, pero también los otros municipios, ¿no? Pola súa banda, dende o Plan Revitaliza Pontevedrés amosaron especial interese polo sistema de recollida porta a porta que se aplica en Cataluña, que permite realizar unha recollida selectiva de alta eficiencia. El sistema de recogida puerta a puerta es capaz de adaptarse a todos los sitios, por lo tanto tiene esta característica que lo hace súper interesante, porque se puede hacer el modelo puerta a puerta, por ejemplo, el modelo puerta a puerta Barcelona, y en esto tenemos que estar, y estamos, de hecho. A intención da Deputación de Pontevedra é que o persoal do plan poida visitar tamén Cataluña próximamente para coñecer o funcionamento do seu sistema sobre o terreo.